Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. E abrimos esta segunda parte deste Verán, Verán, dende esta praia da Panadeira do Concello de Sanxenxo, falando de máis asuntos. Antes de nada, lembramos, como sempre, o noso Facebook, tomen boa nota, facebook.com/programa Verán, Verán. E agora sí, que mellor que iniciar esta segunda parte que falando da festa do San Roque do Monte en Vilanova de Arousa. Unha festa que neste 2019 cumpre nada máis e nada menos que 120 anos a súa carreira de burros. Unha festa ben marchosa que non se perdeu a nosa compañeira Tania Beiras. Moi boas, Silvana. Eu hoxe vinme aquí a Vilanova de Arousa, a San Roque do Monte, porque sabes unha cousa, celébrase o 120 aniversario da carreira de burras. Unha festa bonita que, como ides a comprobar, agora mesmo. Moi boas, vexo eu que está aí preparando todo porque en nada sae a carreira, non? Sí, estamos ultimando todos os preparativos para que, en canto toque a campana... Eu teño unha pregunta, o burro é manso ou non é manso? Todos son mansos. Uns teñen máis sangre, outros menos sangre. Mira, díxome un paxariño que ti xa ganaras máis veces. Sí, algún ano, sí. Sí, tesme que dar algún truco, porque eu voume subir á burra por primeira vez, ou ao burro, e eu non sei como vou facer, non sei como vai salir a cousa. Que truquiños me das para a carreira? Tens que estar tranquila e pechar os ollos e que veña o que sea. Sí, claro, pecho os ollos e se cae o caín, non? Cal é o teu truco para gañar hoxe? Falarlle a orella. E que lle dis? Que corra. Nada máis? Home. Pero dirarlle, corre, bonitiño, corre, ou así? Claro, home, claro. Diga así, corre, guapo, corre, corre moito para ganar. Como te chamas? Yo Aníbal, pero me conocen por el Patillas en esto de los burros. Sí, e porque entón xa non é a primeira vez. No, ya quedé campeón de España 2 años, campeón de Europa y bueno. Ahora lo tengo como hobby, pero me dediqué profesionalmente a ello. Señores telespectadores do canal Rías Baixas, o que fai unha por vos, Espero que me teñades recompensa de alguna maneira. Mirade, vai ser a primeira vez que me suba eu nunha burra, vamos, que me suba nun animal, por decirlo de alguna maneira. Que teño que facer? Porque eu estou dos nervios. Sujetarte moi ben. Los nervios, lo primero. Aí xa vou mal, Agarrarte bien, exacto. Y tenerle cariño a la burra, que no te note que tienes miedo. Mirade, sabedes como se chama a miña burra? Borriquita como tu tururú, que non sabe ni la tururú. Bueno, ahora bromas aparte. Estou aquí xa uniformada para empezar a carreira. Eu estou dos nervios. Non podo dicilo, non podo disimulalo, porque eu estou dos nervios. Bueno, ahora hai que subir. A ver, medio traballo xa o teño feito, que era subir á burra. Ahora o problema é arrancar con ela.
seino, pero que me temblan as pernas a min solo sei eu. A miña burra corría moito, e dixen eu mellor vou a pé. Moi boa. Buenas. Segunda. Sí. Que tal foi a carreira? Ben, unha boa experiencia. A ver, foiche mellor que a min, que eu abandonei na mitad. Non te vi? Como mi barber, se eu empezou a dar a burra e xa quixen baixar. Tiña que eu casi caixo aquí. Que ben lle din eu á burra, Non se che notou nada o medo, Ya, valiente, eres unha muller valiente. Cando ti pisas tembla todo, Aí. Xa che pasa pala burro. Miraite como iba vestida a burra, Escusaches mirar. Home, pero tiñes que agarrar ben, joder. Eu agarreime, pero non había maneira. Bueno, pois pa ano que ven, agárrate ben. Ahora depois, como vai moito calor, hai que tomar unhas chiquitas. Unhas chiquitas. Cos cartos do premio invítate a tomar algo, Juan. A ver, ti dixéchesme, se gano, invítate a tomar algo. Tesme que imitar, Deixo, vos vou a tomar algo que ganou. E que sería dunha boa festa sen unha boa verbena. Pois que comece a verbena. Música, San Roque do Monte é o mellor que hai nesta vida. O mellor. Enséñame a bailar. Da igual cumbia, da igual merengue, vos bailades todo. Sí, nós bailamos todo. E a bachata tamén. Ai, eso non moito, pero o resto... Silvana, viches que xente festeira hoxe aquí no 120 aniversario da carreira de burros do San Roque do Monte de Vilanova? Pois o que queda aínda, Eu quédome aquí porque aínda hai moita festa por diante. E que viva San Roque do Monte! Pois que viva o San Roque do Monte. Moitísimas gracias, Tania, por esta reportaxe que non me entereu que quedas en bailar. Estou segura de que desfrutaches e moito desta festa. E nos seguimos neste verán con máis asuntos. Falamos agora dun festival moi especial como é o Festival Agroqueer, un festival que defende a diversidade sexual e tamén o rural, un festival que non se quixo perder a nosa compañeira de Canal Ribeira Sacra, Lorena Gallardo. Ola a todas e a todos. Comezamos o mes de setembro, igual que comezábamos xullo, índonos de festival. Desta volta ímonos a comarca veciña da Ulloa, o Festival Agroqueer, un festival pola diversidade afectivo-sexual e que tamén reivindica o rural. O Agroqueer basicamente xurdiu fai 6 aniños, cando un grupo de xente, algunhas de nós xa nos coñecíamos de antes, outras fomos coñecendo no proceso. Entre moi poquitos, así en un lugar moi íntimo y eso, plantar las semillas, ¿no? Lo que decimos que fue plantar las semillas, de decir, bueno, hagamos algo con esto, ¿no? E por que non facemos unha festiña, un festival, simplemente para visibilizar que estamos aquí, que somos un grupo de xente que nos estamos coñecendo e que temos ganas de facer cousas, e imos visibilizar quen somos e un pouco como imaginamos a vida nesta zona. Un gran escaparate donde cada quen se pode mostrar como é e ninguén se sorprende negativamente de nada. De feito, este ano se pode considerar que o ano onde a poboación de Monterroso se viu moitísimo máis implicada. Houve unha implicación moito máis grande co festival, fixo como máis seu. Creo que casi todos nos sentimos orgullosos deste festival, é algo do que a xente está se enorgullecendo e, por lo menos, a min alégrame dicir que no meu pobo se faga algo así. Tamén houve un partido de fútbol feminino, ¿no? Que foi seguramente unha das actividades estrella deste ano, polo que implicou a nivel de colaboración coa vila, ¿no? Co equipo de fútbol feminino, con mogollón de xente, de familias que se animou a asistir onte ao estadio, que estaba cheo de xente, ¿no? É un sitio onde todo o mundo é ben recibido, sexa como sexa, entonces, eso é interesante. Vimos que a miña nai
Home, que tal se parece? Gústache? Diversidade, hai tranquilidade e a posibilidade de facer cousas distintas, de comer ben, de pasar un día a gusto coa familia ou cos colegas. A festa é o punto de encontro dunha comunidade. Se unha aldea perde a festa e a escola, é como se estuvese xa morta xa esa aldea. Entón, a recuperación das festas de día, onde poidas compartir o xantar, esa sobremesa, isto que está acontecendo aí detrás de nós, non? Despois da sobremesa, pois bailando, cantando, un toca por un lado, outro por outro. Isto é o que había antes nas romerías. E non é necesario traer ese aspecto tan espectacular das grandes orquestas e todo iso, que non podemos deixar é esmorecer a festa, desde logo. Pois moito amor é o que se respirou nese festival Agroqueer. Moitísimas grazas a nosa compañeira Lorena Gallardo do canal Ribeira Sacra por esta reportaxe. Nos seguimos agora falando de máis festividades da Festa do Pan de Neda, unha cita como marca tradición que se nos fará a boca auga, onde non faltou o bo pan, onde non faltou a boa música e o bo viño. De seguido imos a coñecer máis sobre este evento na seguinte reportaxe da nosa compañeira de televisión de Ferrol, Natalia Anguita. Como colofón final de las fiestas veraniegas y coincidiendo con el primer fin de semana de septiembre, Neda celebra su tradicional Fiesta del Pan, un evento que cuenta con una amplia oferta no solo de pan, sino de empanadas y bollería, pero que además suma sendos conciertos musicales, un mercado artesanal y su comida popular. Este evento, declarado Fiesta de Interés Turístico de Galicia, suma ya su 31ª edición en un año en el que la pregonera será Belina Amado, hija de panaderos. Este evento comenzó ya ayer con la Noite de los Bolos y hoy continúa en el Paseo Marítimo de Xuvia. Vamos a conocer cómo se desenvuelve esta fiesta por excelencia. Una fiesta que ha vuelto a hacer de Neda una de las grandes capitales de la gastronomía gallega. Miles de personas llegadas desde los más diferentes puntos de Galicia se reunieron a orillas del río Xuvia para rendir tributo a la larga historia y a la ya legendaria calidad de las panaderías locales. ¿Sueles venir todos los años? Todos. ¿Qué te parece esta fiesta del pan? Está bien, por lo menos ves cosas que a lo mejor en la tienda normal no ves, pero bien, bien. ¿Cuánto pesa esto? No lo sé, pero la como yo solo cuando me pongo. Madre mía, pues espero que sea por poquito a poquito, porque eso es bastante. Poco a poco, después del churrasco. ¿Desde dónde viene usted? De Somozas. De Somozas y viene hasta aquí porque ¿qué opina de esta fiesta del pan? Es la mejor. De la ronda es la mejor. Abelina Amado, la pregonera de esta edición, subrayó hasta qué punto la historia del municipio ha estado unida durante siglos a la de sus hornos. Una fiesta que, como dicen sus ciudadanos, viva el pan de Neda. ¿Y el pan de Neda es el mejor? É o mellor, eu sempre compro pan de Neda. ¿Qué es lo que tiene el pan de Neda? Riquísimo, con cualquier comida con cosas es riquísimo. Caballero, ¿usted es de Neda? No, pero vengo todos los años aquí. ¿Desde dónde viene? De Ferrol. Ah, bueno. ¿Y qué opina de esta fiesta del pan? Muy bien, muy bien. ¿Se suele venir siempre a la comida? Siempre. ¿Qué es lo que más le gusta de la comida? Todo. ¿La bebida o la empanada? La empanada también es riquísima, porque es de Neda. A ver. Todo. ¿Por qué no se pueden perder esta fiesta la gente? Hombre, el que la pierda, a ver si me entiendes, no se puede perder. Para finalizar esta entrevista, ¿qué mensaje claro le gustaría decir a todo el mundo? Que a xente veña aquí ao pan de Neda, a festa de Neda, ao pan de Neda, que é o máis rico que pode haber de todo Galicia. Pues que viva el pan de Neda. ¡Viva el pan de Neda! Pois que viva o pan de Neda. Moitísimas grazas por esta reportaxe. A verdade é que tiña unha pintaza
ese pan grazas aos nosos compañeiros de Televisión de Ferrol. Abrimos neste verán a nosa segunda entrevista neste espazo, neste parque situado ao lado da Praia da Panadeira. Falamos agora cun ilustrador e historietista. O seu nome é Kiko da Silva. Kiko, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, contanos un poquinho, ilustrador sí, pero isto de historietista, contador de historias, a ver, contanos un pouco. Bueno, contador de historias con imaxes. Sí, realmente é a palabra que mellor define o meu traballo. Bueno, contanos un poquinho, para volver aos teus inicios, cando comezaste a debuxar ou como lembras os teus primeiros debuxos, Kiko? Bueno, a verdade é que eu lembrome sempre debuxando de moi cativo, tiña moi claro, con 4 aniños vía un programa de televisión que se chamaba Daba Daba Da, en el un debuxante con un bigotazo tremendo, pois con un rotulador facía debuxos en directo. E eu non sabía que aquilo era unha profesión, pero eu tiña claro que me quería dedicar a aquilo. E bueno, con 16 anos aínda estaba no instituto, gañei un premio de banda deseñada en Ourense, e a partir de aí empecé a traballar xa para Edicións Xerais, para Galaxia, para Voz de Galicia, e ata hoxe, 40 anos máis tarde. Bueno, en Belas Artes tiveche claro tamén sempre que iba a estar a túa carreira? Bueno, fixen Belas Artes porque enganaronme, dixeronme que era o que tiña que estudar para ser historietista, realmente... Non estás de acordo con iso? Non, porque Belas Artes para outra cousa, para ser pintor, para ser escultor, para ser artista, non? O cómic e a ilustración en Belas Artes non se tocaban e bueno, de feito, por ese motivo acabei montando no 2012 o Garaxe Hermético, que é a primeira escola profesional de banda deseñada e ilustración de Galicia, e que ahora mesmo sí que hai unha formación, non é reglada, pero sí que é unha formación moi cercana á realidade da miña profesión. Pois se che ia preguntar, non? Para todos aqueles que lle guste realmente como a ti ese futuro, Belas Artes, seguramente que dirás, está ben, sí, pero non é o noso. Recomendas, pois, a única escola que temos en toda Galicia, non? Bueno, que ti dirixes. A ver, eu montei esta escola para que a xente pudera coñecer realmente a realidade laboral da profesión. É unha profesión complexa, unha profesión que hai que dominar moitas cousas, a narración escrita, a narración gráfica, o guión, o debuxo, a pintura, e tamén dereitos de autor, fiscalidade, saber ser autónomo, que é algo que non se ensina, e, bueno... É que é complexo tamén. É moi complexo, e é moi difícil, o sea, é unha profesión moi bonita, pero é unha profesión dura, porque para poder vivir dela tens que traballar moitas horas. Pois te preguntar agora, canto traballo levas a túas costas para chegar onde estás na actualidade, Kiko? Pois todo o mundo que me coñece di que parece maior do que son. Eu creo que é por mor das horas de traballo que levo as costas. Non digo que seas maior, digo que xa tes un renome, xa podes vivir do que a ti che gusta, quero dicir, iso implicaría, imagino, moitísimas horas de traballo, non? Eu creo que como todos os traballos. E moita involucración con isto, non? O que pasa é que este é un traballo que non parece un traballo, e entón é moito máis complexo darlle valor realmente ao que estás facendo, non? Porque, claro, se a xente me vira no meu día a día, pois diría que ben o pasas, non? Porque estás debuxando todos os días, estás tranquilo no teu estudio, pero realmente hai moito traballo detrás de esa aparente tranquilidade, non? Tens que estar buscando técnicas, sendo original, intentando sorprender os lectores e estar sempre nun nivel o máis alto posible, porque os lectores non perdonan as flaquezas. Como é un día a día na túa vida, Kiko? Pois depende se é verán ou se é inverno. Agora no verán, agora que estamos no verán. No verán é moito máis tranquila porque dou menos clases, dirixo Garaxe Hermético, en verán solamente facemos uns cursos de vacacións para a xente que está de lecer, pero, bueno, o meu día a día é preparar as clases, impartilas, despois, cando remato a miña parte de docencia, póñome a debuxar a viñeta do Correo Galego, a entrego sobre as 9 da noite, máis ou menos, ceo, e logo me poño a facer banda deseñada, que é realmente o que a mí me apaixona, ata as 12, 1 da mañá, e así todos os días. E así diariamente? Diariamente, de luns a luns. Falamos desa viñeta que a min pareceme algo espectacular o que facedes. Como chega a ti esa viñeta? Decir, en que momento dis, a viñeta de mañá vai ser sobre este tema?
Home, levo moitos anos. Empecé con 17. A veces achegan, non a ti? Sí, isto como un músculo, ao final eu lembro cando comecei que era moi xoven e era tremendamente inculto do que era o mundo da prensa e do que era o mundo da política. Pois antes tardaba mellor 5 ou 6 horas en facer unha viñeta, hoxe en día con unha hora e media xa está feita, gráficamente. Porque o que non sabe a xente é a cantidade de horas que lle tes que dedicar a pensar o tema e o gag humorístico. A mí parece o máis complexo é eso, De feito, levo aquí sempre unha libreta e boli. Por se che ocurren cousas, non? Non, porque é o meu traballo é estar sempre cavilando e ao mellor, pois, se estou nunha cafetería ou se vou pola rúa ou se estou facendo a compra, escuito algo e eso é o que ao final dá a chispa, non? Pero hai moito traballo de reescritura, a xente ve un texto moi breve, pero hai moitas versións, moitas reescrituras, moitas opcións, viñetas que nunca se farán, algunhas por autocensura, outras por censura e outras porque non teñen o nivel que ti pensas que debe de ter. Falábamos desa censura e ti decías que non é ni encuberta ni nada, que é censura, a día de hoxe. Sí. A vela aila, non? A ver, realmente o que temos hoxe en día é unha censura por intereses económicos, puro e duro, non? Que hasta certo grado é comprensible, vale? A xente que monta os medios de comunicación teñen que pagar os soldos dos que traballamos dentro e bueno, pois ao final forma parte da vida, non? O que pasa que si se move demasiado esa franxa, que antes era publicidade, agora de repente se pode convertir en manipulación, non? E eu creo que o problema que temos actualmente nos medios de comunicación é que perdimos esa liberdade do xornalista e do opinador a poder opinar e a poder informar, non? Estamos voltando un pouco o que promovía Hearst, non? Eu creo que eu son máis partidario de que o xornalismo vaya por Pulitzer, que era informador da realidade, non? Mentras que Hearst o que lle importaba era a pasta e vender, nada máis, non? Eu tamén sou máis partidaria do que ti dis. Kiko, falamos agora de máis asuntos e falamos do novo curso escolar, estamos a punto de inicialo. Como se presenta? Que proxectos temos aí na recámara ou xa na cámara? Non sei onde están, contanos. Bueno, pois a min en 10 días, o 14 de setembro, comezamos xa o novo curso do garaxe hermético. Actualmente a verdade é que estamos moi contentos porque temos o curso completo dentro do que son estos... Cantas prazas son? Pois collemos normalmente 12 persoas, este ano tuven que facer un pouquiño máis de oco e collemos a 15. Pero actualmente teño matriculados na escola 100 persoas. E a verdade é que estamos moi felices porque empeza a dar froitos todo este esforzo que fixemos, porque agora acabamos de presentar no Salón do Cómic de Viñetas do Atlántico, na Coruña, un premio con edicións xerais para os exalumnos e os alumnos de último curso do garaxe hermético. É unha colaboración, un convenio no que agora no Culturgal vaise fallar ese primeiro premio que consiste na publicación da primeira obra do que o gañe, do gañador ou gañadora, con edicións xerais nunha colección que leva o nome da escola. Vaya chulada, non? E a verdade, si, é algo histórico. É algo histórico de que dúas empresas culturais se unan para facer unha cousa deste calibre e eu creo que, aparte, eu estou moi feliz que fora con edicións xerais porque Xerais montou o Golfiño, que tivo dúas etapas, unha etapa con eles e outra etapa coa Voz de Galicia, e gracias a Golfiño eu me profesionalicei de verdade dentro da banda deseñada. Deuche moitas alegrías, non? Sí. De feito, o meu personaxe Fiz acaba de sacar en galego Xerais tamén o segundo libro en galego, que chamase Como facer banda deseñada con Fiz, e a verdade é que é un personaxe que creei no 2003. Estamos no 2019. Xa ten o seu percorrido. E xa ves, o personaxe sigue vivo, non? Entón, bueno, esas cousas sempre dan alegría aos autores. A parte de Fiz e Golfiño, non sei se algún dos dous, cal é a personaxe que máis cariño lle tes, a Garimo? Bueno, personaxe realmente teño a Fiz, despois todo o traballo que fago son historias autoconclusivas,
fixen O Inferno de Buxante, co que gañei o premio Castelao de banda deseñada, publiquei casi 10 anos en El Jueves, montei Retranca, que foi unha revista que durou ata o 2012, ata que montei o Garaxe Hermético, que era unha revista de humor satírico político galego, e que fixen sin subvencións, que salía en quiosco e que pechou porque quebrou a distribuidora, que a día de hoxe aínda me debe 20.000 euros de ventas. Pero bueno, a verdade é que son destas persoas que se queixa pouco de que non haxa cousas, porque se me queixo moito de algo, acabo facendo. A verdade é que neste momento teño varios proxectos a piques de rematar en riba da mesa, un deles para o Concello de Pontevedra, que é a vida de Josefina Ruti, que foi a muller de un dos primeiros alcaldes que tivo a cidade de Pontevedra. Chámase Os Vergos da Motocicleta e está escrito por min e debuxado por un exalumno que se chama Pablo Prado. Estamos a piques de rematalo, presentarase para setembro ou outubro, e despois estou con unha obra que levo casi 10 anos con ela, que se chama Baixo a sombra das pedras flotantes, que publicará en galego Xerais e en castelán Norma Editorial. É un dos libros que realmente lle dediquei máis tempo na miña vida. Viaxei moito a moitos países, a moitos lugares. De feito, no mes de xuño estuve no Bosque Teutónico en Alemania por segunda vez, para documentarme sobre pedras extrañas, porque é un libro de ciencia ficción con pedras naturais, extrañas, que teñen historias moi lonxevas e moi incribles ao seu redor. Está feito todo con guaxe, con acuarela, e a verdade é que é o proxecto da miña vida. Me quedan 40 páxinas para rematalo e espero que 2020 sexa o ano do punto final. Bueno, pois imos a brindar por ese punto final, Kiko. Falaríamos moito máis, pero xa non temos máis tempo. Quería darche as grazas por estar connosco. Imos a brindar con Kiko da Silva. Por certo, Kiko, antes de despedirte, todos aqueles que queran informarse máis sobre a Garaxe, sobre os teus proxectos, a onde deben dirixirse? Bueno, o garaxehermético.com, e despois, se me buscan redes sociais, Kiko da Silva, estou por aí. Ali poderemos seguir toda a actualidade. Sí. Perfecto, pois agora imos dar paso á publicidade. Quedan coa nosa artista da semana, ela é Sheila Patricia, quedan coa súa música, e agora sí, brindamos con Kiko da Silva. Un auténtico placer, Kiko. No, volveré a todos los lugares donde fuimos, pero ya no te puedo hallar, no me puedo hallar en ti. No fui todo lo que lograste ver, te alejaste de mí, y ahora que en la semilla hay raíz no será fácil partir. Confiemos al destino, nuestra flor la dejamos morir,
que es mejor un final. Cuando callar ya es mejor que hablar.